Xa está aquí o V de Viñetas. Oitavas xornadas de cómic do Liceo de Noia, do 28 ao 30 de novembro. Temos que pensar que a nivel de Galicia, xunto coas viñetas do Atlántico da Coruña, a BDR de Pontevedra e o Salón do Cómic de Cangas, que este faise cada 2 anos, pois non hai outras citas así salientables para disfrutar deste que chaman a novena arte, non? Hai que dar gracias tamén ao Liceo de Noia porque apostar por unha actividade como esta e deixala que pouquiño a pouquiño vaya crecendo e con nivel económico que eso supón para unha sociedade como esta, pois tamén é digno de agradecer, non? Creo que estamos aquí eso, para dar gracias por isto, gracias aos autores que realmente son os que fan posible de que V de Viñetas saia adiante, non? Porque co seu caso de dedicación e co seu compromiso viñeteiro fan que ano tras ano pois podamos ter aquí autores que compiten a nivel nacional e internacional. Bueno, pois estamos moi contentos de estar 8 anos aquí, porque, que nos iba a decir, non? Despois de tanto tempo que isto iba a seguir adiante e vemos que, bueno, están aquí as rapazas aquí disfrutando xa dos segundos talleres. Este ano fixemos un concurso de humorístico que tamén temos participantes e temos convidados, pois creo que estamos falando de 8 debuxantes, non? Lucía Cid, Irial de Gulde, Pablo Benditi, Fran Jaraba, Miguel Anxo Prado, o Bichero, temos Álvaro Ortiz que está tamén facendo Obradoiro, Antonio Altarriba, autores que están dando moito puntazo tanto a nivel nacional como internacional. Creo que estamos mantendo o nivel que de outros anos. E os concursos se nos ocorriu así un poquinho pois facer algo distinto, tamén para convidar sobre todo aos adultos tamén a que dibuixaran, que sempre, ainda que veñen algúns pais con nenos aos obradoiros, parece que como que dá un pouco máis de respeto, non? Entonces se nos ocorriu un pouco motivar os adultos con premio de 500 euros a facer algo humorístico e que tamén a xente pode ir vendo como debuxan e tamén é entretido de ver. E despois hai un concurso para os rapaces que dentro dos convidados tamén facemos un homenaxe a Akira Toriyama e entón os rapaces farán un debuxo sobre o mundo de Akira Toriyama e tamén terán un premio para gastar aquí de un bono de 100 euros, que tampouco está nada mal. Noto moitísimo ano, dixen aquí na presentación, que somos máis un equipo e se vamos pulindo máis e vamos crecendo todavía máis un poquinho máis como equipo, isto vai dar ese crecemento soñado que levo eu demandando anos. Xa está aquí o V de Viñetas. Oitavas xornadas de cómic do Liceo de Noia, do 28 ao 30 de novembro. Charlas, exposicións, obradoiros e moitísimo máis. Agardámoste, vente ao Liceo. Vente ao Liceo, esperámoste. Colle el lápiz y papel y ponte a debuxar.